sentín. Pensé que estaba dormida, no era así. No me podía mover, no podía respirar. Mercedes Peón iluminou a Praza de San Marcos coa súa voz e música. Este es un entorno siempre maravilloso, muy bonito al lado de la Diputación. Es un edificio extraordinario, muy bonito, antiguo, señor Ayal, muy bonito. A instrumentista mesturou música electrónica cos sons da gaita e outros instrumentos tradicionais galegos. Fai unha música distinta, atrevida e rompe co tradicional, incluindo tradicional a ver. A sesión musical da Coruñesa Internacional formou parte do ciclo de concertos de Lugo Agora Son, en espazos públicos e de balde. Dende a Deputación de Lugo, co patrocinio do Grupo de Itrán e coa finalidade de promocionar os artistas da nosa cidade con tres grupos, neste caso, algúns deles daqui da cidade de Lugo e da provincia, e tamén traendo artistas que no caso de Mercedes Peón, pois neste caso fai unha adaptación da música tradicional cunha performance de actualidade absoluta. Peón, Premio Nacional da Música, atraeu público de todas as idades mesmo como modelo de aprendizaxe. É porque nos gusta a música tradicional galega, en concreto Mercedes Peón. E entón, para inculcarlle tamén un pouco aos cativos, pois que aprendan das nosas tradicións e da nosa música. Quería ver un espectáculo, porque me gusta a música. Me gusta. Ya la he visto en Televisión de Galicia. Tiene salero, tiene encanto gallego y me gusta. A programación do Lugo Agora Son continuará con músico do Incio Vizcaíno o 7 de xullo na Praza do Campo e cos Ferroláns Los Alcántara o día 13 na Praza da Soidade.